Directo aquí na Hora Galega, moi pendentes neste martes de Semana Santa do tempo, porque onte, luns 14 de abril, viámoslo aquí en directo, por exemplo, con esa procesión do Cristo Rei a Virxe da Amargura en Ferrol suspendida por mor do tempo. Non foi a única afectada, na Coruña, a procesión do Amor tivo que celebrarse no interior, Tamborrada de Viveiro, nos claustros de San Francisco para non mollarse, e en Lugo a procesión da Virxe da Esperanza saiu á rúa así, pero cun percorrido moito máis curto por mor da chuvia. Hoxe seguimos pendentes, Rocío. Hoxe estamos moi pendentes, estamos en Ferrol, aí en directo, porque María xa víamos aquí, precisamente en directo, como saía esa procesión do Cristo da Boa Morte, e vemos que a choiva está respetando o paso, non? Pois así está respetando de momento, xa levamos aproximadamente algo máis de media horiña de procesión e polo momento pois está aguantando sen chover, mesmo o ceo se está empezando a despexar, así que pinta ben. Agora tamén se pode ver na cara da xente que está máis contenta que, por exemplo, no día de onte, verdade? Que non puido sair esa procesión. Vai avanzando pouquiño a pouco polas rúas de Ferrol, estamos agora mesmo na Rúa da Madalena, unha das máis longas, onde hai máis acumulación de xente. Estamos vendo agora en imaxe pois ese Cristo da Boa Morte. Quero que vos fixedes nos pés de algunhas das costaleiras, porque van mesmo descalzas. Dicíanme antes que é unha imaxe de 150 kilos, levan pois aproximadamente 10-12 persoas, así que imaginádevos canto pesa. Enseñábamos vos tamén antes ese cambio, non, de homes a mulleres, agora volven a levar elas. Bueno, a verdade é que está sendo unha tarde bastante agradable por aquí. Vexo moita xente teléfono en man inmortalizando estes momentos, non, para despois non borralos nunca da memoria. Moi boas tardes, estamos en directo. Hola. Que estás grabando, miña reina, que te pillei aí xusto? Estoy grabando la procesión, el santo. Para tela para siempre, verdad? Sí. Que che está parecendo? Xusto a mis hijas, que están fuera. Están fuera, non poden disfrutar de la bolsa desde aquí. Yo soy andaluza. Él sí es de aquí. Carai, e arrastroute el para aquí, non? Sí. E que che está parecendo a procesión? Despois de onte non poder salir, hoxe por fin sí. Sí, moi bonita, sí. Bueno, para o Ferrolán día importante, ou non? Sí, desde luego. Para toda la gente, pues vale de mucho esta Semana Santa. Aguantarános así o tempo? Que aguante el tiempo. Esa é a miña gran pregunta, aguantarános para estes días todos? Sí, va a aguantar, por lo menos para alguna procesión máis, que eso é importante. Bueno, pois moitísimas gracias, a seguir disfrutando. Optimismo dos ferroláns, polo menos deste home, que di que polo menos uns días máis aguantará o tempo así e poderán sair as 24 procesións que van salir durante todos estes días de Semana Santa. Xa empezaron hoxe con esta procesión do Cristo da Boa Morte, tamén ven un poquinho máis atrás a Virxe da Misericordia. Esta será unha das dúas procesións que teñan lugar no día de hoxe ás 9, algo máis tarde das 9 dará comezo tamén a da Santísima Virxe da Esperanza da man da Cofradía das Dores. Todo isto pendentes, por suposto, do tempo. De momento esta puido sair, hai que gozala e veremos se o tempo respeta tamén para a seguinte. Como vemos, esas rúas totalmente ateigadas de xente, esa banda tocando o paso da procesión, imaxe en directo dunha Semana Santa de interese turístico internacional como é a Semana Santa de Ferrol. Seguiremos máis que atentos. Agora chegan as 8:30, temos que